todas as xestións técnicas e administrativas no Concello que sexan necesarias para o desenvolvemento das actuacións, asumir a explotación, mantemento e conservación das obras unha vez recepcionadas provisionalmente, manifestar expresamente o compromiso de que a obra non se somete a ninguna modificación importante desde a súa entrega ata que se cumpla un prazo establecido no proxecto que impide modificacións importantes nos 5 anos seguintes, asumir todas as cuantas responsabilidades demanden dos posibles irregularidades ou ilegalidades que se produzcan no non cumprimento dos compromisos adquiridos polo Concello. Terceiro, facultar ao alcalde José Luis Suárez Martínez para a sinatura de dito convenio. Cuarto, dar conta ao Pleno na primeira sesión que teña lugar para a súa ratificación. O Pleno, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei e BNG que reservan o seu voto para o Pleno, acorda ratificar o acordo da Xunta de Goberno Local de 15 de setembro do 25 sobre a aprobación do convenio entre a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrei para a realización da actuación no marco do proxecto País Activo Paisaxes Cortalumes, a activación dun espazo rural para un territorio resiliente. De acordo. Eu absteño a votación. Abstención por parte de veciños. A favor. De acordo. Votos a favor? Unha abstención. E pasamos ao punto número 6, que é o expediente 255/2025, tamén é a ratificación do acordo da Xunta de Goberno Local do 15 de setembro de 2025 sobre a aprobación do convenio de colaboración coa Axencia Galega de Desenvolvemento Rural para o mantemento da rede de calor de biomasa da aldea de Infesta executado no marco do proxecto POCTEC Aldealís. Hai un ditame da Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivienda, Servicios e Obras Públicas de data 27 de outubro do 25 que di: dase conta do acordo da Xunta de Goberno Local de 15 de setembro do 25, o cual é do seguinte teor literal. O alcalde explica que a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, entre outras actuacións, ten executado no marco do proxecto Aldealís a construción dunha rede de calor de biomasa localizada na aldea de Infesta Monterrei para suministrar enerxía térmica aos veciños da aldea que voluntariamente manifestaron o seu interés. A dita infraestructura é financiada con fondos FEDER no marco do POCTEC. A titularidade da infraestructura corresponde á Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e coa asignatura deste convenio o Concello de Monterrei asume o mantemento da infraestructura. Por anterior, no uso das atribucións que lle confiere a legislación vixente da Xunta de Goberno Local por unanimidade, acorda. Primeiro, aprobar o convenio entre a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrei para o mantemento da rede de calor de biomasa na aldea modelo de Infesta Monterrei executado no marco do proxecto POCTEC Aldealís. Segundo, asumir expresamente as obrigas que lle corresponde de dito convenio nomeadas nas prevista na cláusula quinta. Terceiro, facultar ao alcalde José Luis Suárez Martínez para a asignatura do convenio. Cuarto, dar conta ao Pleno na primeira sesión que teña lugar para a súa ratificación. O Pleno que puxemos é a Comisión. Hai Pleno, a Comisión, por 5 votos a favor. 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciño de Monterrei BNG que reservan o seu voto para o Pleno acorda ratificar o acordo da Xunta de Goberno Local de 15 de setembro do 25 sobre a aprobación do convenio entre a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural e o Concello de Monterrei para o mantemento da rede de calor biomasa na aldea modelo de Infesta Monterrei executado no marco do proxecto POCTEC Aldealís. De acordo. Eu absteño tamén a votación. Alberto, abstención por parte de veciños. Nos, como nos dixo outro día, que xa vai ser de mero intermediario, porque despois que levará todo será unha cooperativa, unha xunta do pueblo, por así decirlo, e en principio desa maneira si votaríamos a favor. Sí, en principio, vamos a ver, tenemos que facer este convenio para salvar estos 5 anos que teñen que mediar hasta que a infraestructura, bueno, toda que a gestión
da rede de calor pase aos veciños. A cooperativa que xa está constituída, solamente lle falta o registro no registro de cooperativas de Galicia, non? Esa é a idea, non? Esa é a idea de que a comunidade enerxética sea rexida, sea xestionada polos propios veciños. Os propios veciños que a súa vez tamén buscarán, pois, eu creo que vai ser Foresga, porque en principio a empresa que está gestionando o tema do monte a que vai a levar a gestión a que vai a gestionar esta rede de calor, non? Verdade que é un proxecto interesantísimo, estamos xa na fase de pruebas, bueno, pois somos exemplo tamén neste caso, non? Todos nos miran a nós porque é un tema que pode ser exportable a outros núcleos, a outros concellos, non? Entonces, bueno, a verdade que estamos moi satisfeitos por todo este proxecto que levamos a cabo, que para un concello pequeno como o noso, pois é moi importante, non? É moi importante que conten con nós, cos pequenos concellos, e entón agradecerle tamén a Agader que contaran co concello de Monterrei xunto co de Cerdedo Cotobade para poñer en marcha este proxecto, non? E nada máis. Votos a favor? Abstencións? Gracias. De acordo, pasamos ao último dos puntos, que é o punto número 7, expediente 450/2025, situación tras a vaga de incendios do verán e acordos que procedan. Hai un ditame no día 27 de outubro do 25 da mesma Comisión Informativa de Medio Ambiente, Urbanismo, Vivienda, Servicios e Obras Públicas, que o alcalde explica que tiña a idea de solicitar a declaración como zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil para o noso concello, pero como o Goberno de España xa o acordo perde virtualidade. Monterrey sufriu no mes de agosto do 25 unha vaga de incendios forestales de magnitudes sen precedentes. A provincia de Ourense concentra a maior parte dos focos, con incendios de gran magnitude xunto con outros municipios da provincia de Lugo e zonas da provincia da Coruña e Pontevedra. Esta traxedia, ademais de consecuencias ambientais, puxo en risco viviendas, explotacións gandeiras e agrícolas, infraestructuras públicas e, sobre todo, a vida das persoas. Vivimos unha situación de incendios anómalas e especial virulencia polas condicións climáticas actuais. As investigacións en marcha indican que a gran maioría dos incendios deste verano foron provocados. Unha realidade que engade dor á devastación sufrida e que pon de manifesta a necesidade de seguirse esforzando a loita contra os incendios, a persecución penal destes delitos e as campañas de concienciación cidadá. Non podemos tolerar que o esforzo de tantas persoas e o valor do noso patrimonio natural queda a merced da acción irresponsable e criminal dunha minoría. No Concello de Monterrey houbo lumes e recorrentes nos 15 núcleos de población. Situación moi similar a todos os concellos da mancomunidade. Un verdadeiro drama, pero toca levantarse e temos que obriga de facelo. Quero agradecer aquí a cuantos medios colaboraron na extinción dos lumes do Concello, da mancomunidade, da Diputación Provincial, da Xunta e máis aínda, se cabe, aos veciños que defenderon as aldeas e montes desta catástrofe. Teño que reconocer tamén a excepcional traballo do persoal das brigadas de incendios e dos xóferes das rozadoras, que actuaron máis alá de cualquier obriga laboral, fora das súas xornadas, sen descanso apenas e cunha absoluta dedicación e disponibilidade. Tamén mostrarlle o meu agradecemento a Abriz, ao GES de Laza e a todos os voluntarios de protección civil dos diferentes concellos. Asimismo, debo dar as gracias á Xunta de Galicia, ao seu presidente e á Conselleira de Medio Rural, o esforzo técnico e económico por atender as necesidades dos veciños damnificados polos lumes. A virulencia dos lumes, favorecida polas condicións climáticas extremas e pola seca acumulada, obrigou a priorizar a defensa das persoas e das vivendas mediante unha triaxe e redistribución constante dos medios no territorio. Desde o primeiro momento, a Xunta de Galicia solicitou a colaboración do Goberno Central con especial insistencia na chega de maquinaria pesada e os medios aéreos adicionais. Unha vez controlada a emerxencia inmediata, ábrese agora paso a unha nova etapa a de recuperación. O impacto destes incendios é enorme. Miles de hectáreas de montes quedaron devastadas, con graves riscos de erosión e perda da biodiversidade. Familias, agricultores, gandeiros viron como o lume destruiu as súas viviendas, explotacións, maquinarias, colleitas ou pastos.
Estamos obrigados a reforzar as políticas de prevención e vixiancia, creación de franxas cortalumes, mantemento de pistas forestais, depósitos de agua estratégicos e incremento das tarefas de control durante os meses de maior risco. E, ao mesmo tempo, a intensificar a persecución penal dos incendiarios e as campañas de concienciación social que contribuyan a erradicar esta lacra. Por todo isto, resulta imprescindible que todas as administracións, a Xunta, o Goberno Central, as Diputacións, os Concellos, traballen conxuntamente nun marco de cooperación real e efectiva, sumando recursos e experiencia para mellorar a planificación, a prevención e a capacidade de resposta. A proposta do alcalde é a seguinte. Primeiro, instar a Confederación Hidrográfica do Douro a que con carácter de urxencia acometan cuantas actuacións lle competan no ámbito das súas competencias, tanto en leitos como en ribeiras de todos os cambios de agua da comarca, para minorar e paliar os danos polas escorrentías e os rastres de cinzas e terras nos eminentes choives do outono. Igualmente, demandar deste organismo a xilización excepcional de cuantas autorizacións procedan para obras e actuacións. Segundo, sumarse á declaración de zona afectada gravemente por unha emerxencia de protección civil para o Concello de Monterrei realizada polo Goberno, por tanto concurren as circunstancias que habilitan para a execución de obras de emerxencia sobre as zonas afectadas polos lumes. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a fortalecer os programas de prevención e vixiancia en colaboración cos concellos, garantindo o reforzo das brigadas e a mellora das infraestructuras de defensa e limpeza das masas forestais nas zonas de maior risco. Cuarto, instar ao Goberno de España a creación dunha base permanente da Unidade Militar de Emerxencia en Galicia nas instalacións do Centro Integral de Loita contra o Lume no Concello de Toén. Quinto, dar traslado deste acordo ao Goberno de España, a Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Rural, a Deputación Provincial de Ourense, a FEGAM e convidar a todas as administracións a sumar esforzos no camiño da prevención e recuperación e defensa do noso territorio. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 3 abstencións do Grupo Veciños de Monterrei e BNG que reservan o seu voto para o Pleno, acorda dictaminar favorablemente a proposta da Alcaldía. No entanto, o Pleno acordará o que estime pertinente. De acordo, sí, bueno, eu entendo que neste punto vai haber varias turnos de intervencións, entonces, bueno, Alberto, pues si queres un pouco unha intervención inicial, tamén por parte de veciños, e despois, bueno, pois... Nada, é o único que sí, vou votar favorablemente a este acordo, nada, que non quede todo en agua de castañas, que se faga fincapé nesto, e despois tamén o tema a nivel municipal, pois, facer moito fincapé na limpeza das bocas de riego e mantemento de, bueno, pues, instar tamén os veciños esa concienciación de limpieza, que non solamente se pode limpar unha vez ao ano, sino hai que ter un mantemento e unha protección anual. A que isto non pase de tema político, como falamos outro día, eu traigo aquí un número moi sencillo, pero relativamente fáciles. O Concello de Monterrei ter 6 xeradores, costaríalle xeradores con motores Honda, que sean xeradores de calidad de 9.000 kilovatios, costaríalle 9.000 euros a compra. O mantemento deses xeradores, porque o fixen este ano, son sobre 150 euros cada 2 anos, que é o cambio de aceite, porque non teria que funcionar por suerte todos os anos, que lle costaría ao Concello 900 euros cada 2 anos. E despois o persoal, con 24 euros hora, que ao Concello non lle sabe neso, pero 24 euros de hora, salíalle sobre 288 euros. Esos 288 euros é ter que polos a funcionar cada 2-3 meses, porque os generadores, se non se encenden de forma periódica, cando faz falta non termina encendendo. Isto sería tan sencillo como que cando viñera un lume un pouco grande, non como que tivemos este ano, pero sí lumes grandes, sería tan sencillo como ter auga en todos os pueblos, porque os generadores dá para 6 zonas que ten o noso Concello, os pueblos das zonas, a zona da montaña, a zona deste veciños, que daría para todos os pueblos, ou incluso esta zona. Entonces, eu quería incluir isto dentro dese acordo, que o Concello se comprometa nos próximos presupostos ou no próximo ano a comprar os generadores e telos a disposición. Temos un coche de protección civil que está perfecto para leválos en calquer momento.
e temos onde gastalos. E é algo que non se estropea, e é algo que se pode utilizar en todos os povos. Non digo un en cada povo ahora mismo, pero sí, polo menos, media docena deles para ter as zonas cobertas. A maiores deso, que se chegue a convenios cas comunidades de montes, cas comunidades de vecinos, para que limpien os camiños que suben po monte, que é a única forma de poder chegar a pagar o lume antes de que chegue aos povos. Cando veo este ano, e digo por un dos meus, en este veciños, non daba subido o camión porque había pistas que subían po monte que estaban cerradas. Entonces, que se chegue a acordos coas comunidades de vecinos para limpiar esas pistas. Sí, bueno, o das notificacións, sí, porque xa se me olvidaba. O das notificacións que se sigan facendo, claro. Eso é fundamental. E obriga do Concello. Bueno, de acordo. Tomamos nota, pero bueno, eu, se vos parece, vou facer así un pouco un resumen de todo o que solicitamos desde o Concello, unha vez que a Xunta abriu esas convocatorias de axudas, esas órdenes de axudas, non? E dicirvos que por parte do Concello pedimos a Xunta unha axuda de 974.835,15 euros, non? Isto, bueno, é o resultado de unha memoria que preparou Rafa, donde se valoraron todos os daños que se produciron e demais, non? Bueno, pois hai traballos previos, temas de abastecemento, de saneamento, das propias instalacións deportivas, de camiños rurais, rúas e estradas municipais, infraestructuras turísticas e restauración patrimonial, o tema do alumeado público que tamén foi afectado, edificacións, protección contra incendios, hai unha parte de xestión de residuos e seguridade de saúde que non é relevante, non? Entón, iso dan un total destos 974.835, que é unha petición que lle fixemos a Xunta. Sabedes que a Xunta sacou varias líneas de axudas, había unha que iba dirixida hacia os concellos, pero despois hai outra que iba dirixida hacia os particulares que sufriron pérdidas nas súas vivendas, na súa vivenda habitual ou incluso ocasional, tamén para as comunidades de montes, postecores, toda unha serie de líneas de axuda que eu creo que a Xunta sí que actuou rápido nesa fase de reconstrucción, que na que xa estamos, non? Por non falar tamén dos inicios, non? Da desgracia que sufrimos. E nós tamén lle pedimos xa a Confederación. A Confederación tamén xa lle pedimos, pois, para evitar as escorrentías das cinzas, tamén que actuara a Confederación, non? E a Confederación, ten dotado unha partida de 1.400.000 euros para toda a comarca, para toda a nosa comarca, ten dotado esa partida para evitar todas estas escorrentías que producen as cenizas dos incendios, non? Entón, isto é o que vos podo contar con relación a estas axudas que pedimos, e decirvos tamén que con relación á petición da axuda á Xunta xa nos están chegando os primeiros borradores de convenios para ir cubrindo todos estes gastos que tuvemos de casi un millón de euros, non? Chegou un primeiro convenio inicial por importe de sobre 225.000 euros que temos que ejecutar, xa hai parte que temos que ejecutar nesta anualidade e parte no 26. 83.000 euros nesta anualidade e está aquí o borrador de convenio, que se queredes unha copia, despois pasamos. Tamén é certo que habrá que dedicar a maior parte ao tema de suministración de, por exemplo, comprar batelumes para ter en reserva e todo eso, e despois deixar unha cantidade importante porque falta o tema da emerxencia do Estado. O tema da emerxencia do Estado vai máis lento, pero eu acórdome cando fora o tema de Infesta, despois había que daban uns cuartos e había que aportar o 50%. Había que aportar o 50% daquela entrar a Diputación a cubrirnos o 50% ese. Entonces o tema de inversións habría que esperar un pouquiño para que o Estado agilizara un pouco o tema, para saber que cousa nos financia,
e facer os proxectos adecuados xa ca financiación, porque o convenio tamén, o da Xunta que se vai a firmar, hai que ter Xapón, que hai que avisar se hai cofinanciación, porque despois xa non vai a ser que tiñamos para o mesmo proxecto que coste 200, que tiñamos 220, e xa obrigan o reintegro e as molestias que se ocasiona. Con cual é que tendría que haber un pouquiño de maior coordinación entre o Estado e a Xunta para o tema de atender as obras de infraestructura que se pretenden para recuperar as infraestructuras dañadas. Entonces sería mellor, pero bueno, hai que a ver como artellamos. A ver como se artella eso, non? Pero bueno, eso que dices tú dos generadores, pois, oye, podémolo mirar, non? Porque con relación a eso sí que eu quería facer unha serie de precisións, non? Está claro que agora os nosos obxectivos é salvar os povos, non? É o noso obxectivo nestes incendios, visto a virulencia que collen os incendios, eu creo que ten que ser o noso principal obxectivo, non? Salvar as poblacións e os núcleos, non? Entonces, hai dúas cousas. Por un lado, os perímetros teñen que estar perfectamente desbrozados, perfectamente limpios. En eso sí que vamos a ser tajantes e firmes, non? E hai un compromiso por parte da Xunta, pero claro, non somos tajantes e firmes, pero tamén, volvo a recalcar, e creo que xa o dixen moitas veces, a nós os concellos pequenos endósanse nas competencias que non veñen acompañados das financiación correspondiente. E non temos medios para ejecutar esta competencia impropia que se nos asignou. Entonces, sí, é moi ben, nós temos que facer esas notificacións, pero se non contamos coa axuda da Xunta a través do correspondiente convenio con SEAGA, isto temos que facer a través de SEAGA, como fixemos fai 2 anos, de todo ese traballo, porque senón nós non temos capacidade nin administrativa, nin técnica, nin de personal para poder levar a cabo todos estes traballos de limpieza das faixas secundarias. É imposible, non damos, pero nós non só nós, sino todos os concellos. Todos os concellos estamos no mesmo problema e na mesma teima. Eu creo que agora a Xunta xa colleu o toro por os cornos e vai a comprometerse eles a facer esa limpieza, non? E exixir, efectivamente, o que ten que limpar é o particular, eso está claro, que o Concello, subsidiariamente, pois ten que pois eso, manter as faixas en perfecto estado de revista, non? Pero o particular é o que ten que limpar, eso está claro, non? En definitiva, vamos nesta anualidade, no ano 26, vamos a ser duros con este tema, coa axuda da Xunta, lóxicamente, que senón estes traballos non nos podemos facer, non? E despois, con relación a de salvar os povos, sí que hai unha serie de cousas aí, de, pois eso, os generadores, as bocas de riego, as mangueiras, pero tamén temos que ser serios un pouco nesto, non? Gastar os cuartos por gastalos, porque isto seguro que non sale todo isto das bocas de riego, das mangueiras, das xeneradores, seguro, primeiro, o máis importante, teremos que ver o que costa isto todo, o que costa toda esta película, non? Entón, eu que pido, e así xa yo pedín, trasladeillo verbalmente aos técnicos da Diputación, que fagan unha especie de estudio, tendo en conta as nosas características dos 15 pueblos que temos, bueno, pois que fagan un estudio económico, pero non só económico, sino tamén de uso, de mantemento de todos estes equipos que nos fan falta para proteger os nosos pueblos, non? E a ver, con ese estudio, a ver o que sale, non? É seguro que o compromiso noso, o compromiso do goberno municipal, é, sin lugar a dudas, darlle pa diante a todos estes temas, non? Porque, claro, o das bocas de riego está ben, pero despois o que tú dices, Alberto, hai que manter as bocas de riego. Temos 15 núcleos. Nos núcleos onde non temos auga, como facemos? Bueno, en definitiva, que hai que articular isto ben, hai no que facer ben, e eu creo que isto ten que partir dun estudio técnico ben preparado, ben orzamentado, e que despois, bueno, pois o podamos levar a cabo, non? O mellor tampouco podemos facer todo de repente, o que dice Javier, o mellor podemos empezar con unha serie de equipos e non todo, pero bueno, esperemos a ter ese estudio perfectamente diseñado e que poidamos despois, bueno, pois xa ir tomando decisións de irlo facendo mellor por fases ou parcialmente, non? Porque despois tamén o uso
Ainda eu esta mañá falaba co jefe de emerxencias da Deputación e decíamos o tema das mangueiras. O tema das mangueiras, se se poñen nunha serie de armarios que van, as mangueiras, eses armarios teñen que estar abertos. E iso, no mundo no que vivimos, non, de vandalismo e de tal, é un peligro telos así abertos e, bueno, pois vamos ter problemas con eses armarios e depositamos aí as mangueiras, non? E despois hai problemas tamén de caudal da red, da presión da red. Cada núcleo é un mundo, incluso dentro de cada núcleo, cada parte é un mundo con relación a despois as bocas de riego se teñen o caudal, a presión correspondiente. En definitiva, quero vos decir que non é unha... porque a mí non me costaba nada decir que sí, vamos poñer mangueiras, bocas de riego e generadores en todos os núcleos. O vamos a empezar por 6 núcleos, pero vamos facer as cousas ben. Vamos facer intentar que isto, pois non tampouco tirar os cuartos por tiralos, non? Entón, bueno, pois permitídeme que nos demos un tempo de que me preparen este estudio e despois verémolo próximamente, non? E, bueno, Javier, bueno, se queres intervenir neste punto, bueno, aquí vos quero dar unha serie de datos despois das actuacións que estamos levando a cabo xa, como eu desescombro, que xa vamos a empezar, tamén temos unha axuda aí da Xunta de 48.000 euros e vamos a empezar xa a desescombrar, sobre todo na caridade. Vamos a empezar a desescombrar aí na caridade. E logo, con relación ás axudas que pediron os particulares para as súas vivendas, decirvos que hai 18 solicitudes, 7 de vivendas habituais, que está unha resolta, e 11 ocasionais, con 2 resoltas, por un importe total de 291.000 euros. Estes 291.000 euros pois xa o teñen os veciños no seu banco. E despois xa por último, remato, comunidades de montes, reunímonos con todo, bueno, estou pendiente de reunirme cos de Alvarellos, pero reunímonos con todas as comunidades de montes, a verdade é que foi unha reunión moi productiva, non? Pensamos reunirnos máis veces con eles, e un pouco, bueno, pois viñeron un pouco a refrendar o que falamos aquí, non? Que fai falta depósitos de auga, fai falta que os perímetros estén limpios, as propias pistas dos montes tamén pediron que se limpiaran. En definitiva, eu creo que todos no diagnóstico coincidimos, non? Todos coincidimos no diagnóstico e nas posibles solucións tamén, non? Pero nese camiño estamos, non? Nese camiño estamos. Só dicir unha cousa, que no tema das notificacións das franxas, por exemplo, un concello que conozco, fixeronse 5.000 notificacións e viñeron 2.000 devoltas. Qual é o problema? O problema que temos na nosa terra, e pasa tamén en Extremadura, é que non facemos o trato sucesivo de sucesións cando fallecen os nosos entes. E iso é un problema gravísimo. Nun concello que tamén traballo, no de Coaledro, incluso para notificar a xente, é xente que está en Andalucía, que un suposto que iso, pois non había maneira de que non recibira o tío a notificación. Que non hai, ese é un problema, e que teríamos que empezar xa. Meu pai falleceu no 19, costounos, hai que reconocerlo tamén, falleceu no 19 e tardamos 4 anos en facer os papeles, é unha complicación absoluta, pero tamén ven un pouco en parte del, porque meu pai cambiaba como fan cualquier veciño, cambio esa finca por esta, e cambiaban de palabra e punto, é un desastre. Pero de toda esa base xa partimos, o sea, nos partimos que a xente é quen ten que limpiar, nos partimos que a xente é quen se ten que preocupar, nos partimos da base de que é todo minifundio e que hai 40.000 poulas, por iso tamén non están limpias, porque é moito máis difícil, pero partindo desa base tenemos que facer algo. Hasta ahora o que fixemos non funcionou nada. E o estamos vendo. Antes tiñamos un incendio grande cada 20 anos. O último grande que hubo, por menos na zona dali, fai 7 anos. O de San Cristóbal fai menos. E se nos está botando outra vez encima. Ahora temos 2 anos. 2 anos hasta que os montes volvan a estar outra vez perdidos e haxe o mesmo risco de incendio, non de incendio, o mesmo risco para as vivendas que hubo este ano. Hai 2 anos, non hai máis. Entonces, se non partimos dai, temos un problema. Antes decía, o Concello está pagando a luz aos pueblos que non teñen, que son propietarios da auga. Un convenio tan sencillo como chegar e dicir, señores, a partir de agora
para seguir pagando a luz, as bocas de rego teñen que estar funcionando. Punto. E ten todo o poder o Concello para poder facelo. Esos son os convenios. O convenio non é chegar e pagar a luz porque sí. Eu cando lle dicía antes, os pueblos que teñen a agua transferida, eles teñen a súa obligación tamén, non lla pode negar. Eles teñen que comprometerse a facer algo, non darllo porque sí. Pero esa é unha das posibilidades. Usted pode chegar e dicir a comunidade de Montes de San Salvador, a comunidade a que queira, hai unhas subvencións para limpieza de franxas de tanto por hectárea. Quere facer? Ben, non o quere facer? Ora, iso entre os ten o seu problema. Explícolle este o resto dos vecinos. E as comunidades de Montes pero bueno, Javier, tampouco estás temos colaborado moitas veces cas comunidades de Montes. Nos, por exemplo, co tema da desbrozadora, por nos ao mellor poñendo o personal, poñendo a maquinaria e eles comprometéndose a pagar o gasol, quero dicirche que non é novedoso, que eso estamos facendo habitualmente moitas veces, moitas veces. Eso mismo se pode facer. Non só cas comunidades de Montes, con Flariz, por exemplo, tamén, ca Asociación de Flariz, temos colaborado moitas veces, donde festa, bueno, iso non cabe duda que se pode facer, sí, está claro. E é unha forma de solucionar parte dos problemas que temos. Cando falábamos que eu teño claro, eu creo que eu tamén o teño claro, eu creo que o tema das augas, ao final, tardo cedo, van ter que vir ao Concello, porque non sei, non yo vou discutir, pero de feito, está ese debate, precisamente. Claro, eu creo que iso é un debate, porque cada vez os requisitos, as exigencias, todo o que te obriga desde moitos puntos de vista, pois está claro que os povos que non poden manter mientras que den vivos a xente que traballou con Mitela, non pasa problemas, pero bueno. Moi ben. Bueno, unha cousiña máis, Alberto. Non, por a miña parte. Bueno, entonces quedamos co compromiso ese de esperar a que se faga este pequeno estudio, pequena memoria, non, de tal. E bueno, e se hai algunha cousa, ao mellor podemos xa ir, xa podemos ir incluindo, pois ao mellor non está demais. Non che digo ao mellor os 6 generadores ha sido unha atacada que tú dices, Javier, pero ao mellor, pois eso, ao mellor un ou dous. Bueno, pois oye, podemos ir xa facendo algo, de acordo? De acordo. É que Vale. notifiquen. É É que se comprometan a notificar, porque é unha obligación súa. Que notificar. mande as notificacións. Vamos a ver, Se son 5.000 e chegan 3.000, pois algo facemos. Carmen, vamos a ver, Carmen, eu creo que vamos a ver como queda o tema agora co compromiso da Xunta de facer eles a talla, a ver como o que fan. A ver como queda eso, non? Pero eu digoche que para nós é complicado. Para nós é complicado, pero despois o resultado é pésimo. O resultado é pésimo. Tuvemos a proba fai 2 anos que mandamos 4 ou 5.000 cartas entonces, bueno, non sei, a ver como queda agora este tema da Xunta bueno, xa vos iremos informando, non? De acordo? Isto, votase, non? Sí. Non, digo, non sei, porque como estamos así en un... Que voto a favor. En plan debate e a favor. Por unanimidade, non? Ben, pues moitas grazas. Moitas gracias a todos. Bueno, pues, non hai, o ser extraordinario non hai rodos e preguntas, pero fora de podemos... No, é o mesmo. Por outra vez, a carretera do Castelo é de Berín, non é de Monterrey. No, confundiste, Está dentro do camino de Berín. No, inteira non é nosa, pero é nosa, 100 metros no alto. pero é nosa. Só hai 100 metros no alto. Sí, bueno, que sea, pero é unha carretera que pasa por nós, por noso concello. Sí, Pasa por os dous, que non sí. Bueno, xa, pero é unha carretera nosa. Na É unha carretera nosa, unha carretera autonómica nosa. E nos, lógicamente, a nos tamén nos interesa que fagan esa obra, non? A accesibilidade bastante estreito. Un pouco... Pero é moitiña que... A titularidade é un pouco o mesmo, senón o objetivo é ese, non? Que o fagan.
Eu queria facer unha pregunta que foi fora do pleno, porque si está arreglado, vamos a terminar de arreglarlo no antigo colexio da Madalena, porque parece que van facer en agosto, a semana que ven, dice que non ten chave, que lo está a terminar. Está acabando a obra, pero tamén as obras son como son. Claro, pois oi, habrá que esperar a que este certificada, que haxa a certificación final da obra. Vamos a intentar que para ese día estexa preparada, pero tampouco... Emilio foi aquí outro día e quedaban aí unhas pequenas matices como rodapié, falta de pintura na unha zona. Se parece para non reír, A ver, eu creo que podemos queren facer o día 8, queren facer unha volta ali que non ten a chave, que non ten... Bueno, sí, Pero pero... eso é un poquinho... Bueno, Hai trabado camiño. o día 8 tamén, se o fan o quinto, bueno, non sei a que tal, pero bueno, tamén se están en obras, Eu creo que non é o fondo do problema ese. O problema é outro. Emilio foi outro día, ainda falei esta mañá con ela, que daba de subir, non subiu. Pero bueno, falaba eso, había aí nunha parede, xusto cando se entraba a izquierda na aula, que era unha pintura así un pouco escasa, non amaba o leso, e había na entrada da porta xusto un listonciño ese que fai xunta, que calquera pode empezar a ir, se se man cargan xa hai un problema, e dixo que tamén non iba a permitir eso. A saída dos fumos da estufa tampouco, dixo que non lle iba a cargar agua, que lle iba a modificar, e non sei que cousiñas máis. Bueno, faltaba rodapié, e non sei que máis era. Unhas tellas, tamén o tillado. Bueno, as tellas do tillado, pero bueno, eso xa se pode abrir por eso. Máis que nada de dentro. Eu incluso, a ver, ahora vin a estufa ali que ten uns pequenos golpiños, que sería por o de transporte, pero bueno, tamén hai xente do pueblo que tamén anduve aí. Eu non entrei, hasta entrei 2 veces, e porque me chamaron de que fora ali. Foron a vigilar, foron a controlar a obra. Non entrei, estive a cartegar. Porque agora, toda a empresa pode decir aquí en tomar xente non está. Vamos por viñas de transporte. A ver, ese teléfono. Foron controlar a obra. Sí, pero ya es cuando estoy a empresa. Claro, non cuando se le da. Es autorización de empresa. Pues te va a Pero é unha putada enorme, Ainda non o